Falaré ahora primero dos hidrometeoros, que están claros, é evidente, que teñen que ver coa auga, non? Pois hidro significa auga, xa o dixen antes. Esta auga pode encontrarse en forma de pequenas pinguiñas en suspensión no aire, formando as nubes. Lembrade que o aire quente é máis lixeiro e tende a ascender. O frío, que é máis denso, tende a baixar, descender. Isto dá lugar a auténticos chorros de aire que ascenden dende o chan como columnas invisibles. Ao subiren, o aire refría e o vapor de auga condénsase formando pingas que dan lugar a unha pequena nube como as que vedes aquí. As pinguiñas de auga que forman as nubes fórmanse arredor de núcleos de condensación, que soen ser cinzas, pole ou po que flotan no aire, e arrexúntanse de arredor deles. Hai moitas clases de nubes, como podedes ver na ampliación, pero hai un tipo de nube que podemos tocar, é o que chamamos néboa, ou tamén chamado brétema, que non é máis que unha nube de tipo estrato que está a tocar a superficie terrestre. Fixádevos. Esta auga que forma as nubes pode precipitar en forma de chuvia, en forma de neve ou carazo. Isto é cando a pinga de auga, folerpa de neve ou xeo, aumentan de tamaño e non son capaces de seguir suspendidas no aire porque son atraídas pola forza da gravidade. Falamos do orballo cando as pinguiñas son moi miúdas, de chuvia se xa son máis grandes, de neve se a precipitación é en forma de cristais xeométricos de xeo, e de sarabia, tamén chamado carazo, cando estas partículas de xeo fan percorridos de subida e baixada dentro das nubes de tormenta formando capas concéntricas de xeo que acaban precipitando, como podemos ver aquí no vídeo que me aconteceu aquí outro día aquí na casa. As pingas de auga poden depositarse durante a noite formando o orballo típico que vemos nas mañás outonais e invernais, ou se estamos debaixo de 0 grados centígrados formando a xeada na que todo queda cuberto por un manto branco de xeo, xa o sabedes. A cencellada é tamén un fenómeno moi espectacular, similar á xeada, como vedes aquí, pero no que se forman agullas ou plumas de xeo. É realmente bastante espectacular. Ampliación. As néboas ou bretemas prodúcense cando o aire cunha humidade próxima á saturación a refría, sen a quedar aos 0 grados centígrados, e entra en contacto cunha superficie, terra ou mar, que a refriou previamente. A sarabia soe ocasionar graves danos á agricultura. O mesmo acontece coas xeadas a destempo, que producen graves danos nas colleitas aos agricultores e a xente do campo.